gozo dá ver o mar desde terra, pero tamén a inversa. Pero aínda por riba que se ves a túa terra na televisión, non? É verdad, o sea, vos sodes a Ribeira, e eu que son de Ribeira veño para aquí, para estar de viaxes. Claro, pero iso é porque sabes moito. Bueno, non sei. Como vos sabedes, ela é unha amiga do Tarde Piaches, nos cachous a benvida unha vez máis, que nos vas dicir como temos que coidar a nosa horta, a nosa terra, para que sexa máis fértil. Sí, verdade? sobre todo, sin ter que usar demasiado, sin romper moito a cabeza, que as plantas se autocoiden a sí mismas, que tamén é moi importante. Claro. Pero mira, é que eu non entendo unha cousa. A xente pensaba que o fertilizante, o mellor fertilizante podía ser o de vaca ou de galiña e tal, e de repente, claro, aparecen as miñocas, non? E dis que son especialistas Primeiro, en xerar... Isa, as miñocas non aparecen de repente, levan máis anos que nós no planeta. Xa, con estaban aquí antes con que perdón nós. delas. Pero, claro, o que a caca, podese dicir caca? Ajá, caca podese dicir, dependendo da hora, acabo de dicir un neno en Ribeira. Pois, eso, que tanto a de vaca como a de ovella, a de jaliña, dame igual calquera, é un tipo de esterco que ten que madurar, hai no que deixar fermentar, hai no que deixar que fermente para que sea fértil, porque senón o que estamos facendo é, pois, ao mellor sementar na terra patógenos porque os teñen no seu intestino, pola súa maneira de comer. Que pasa cas miñocas? As miñocas teñen un sistema digestivo totalmente diferente a todos os outros animales que existen. Porque, por dous motivos. Unha, porque xa comen a comida precompostada, o sea, cando elas a comen, xa está media desfeita, porque non teñen boca, non teñen dentes, simplemente succionan a comida que xa está como precompostada, non? Precompostada, sí. Vou xa amosar. Ponme un exemplo. Poñoche un exemplo. Por exemplo, unha masán que está crujiente non serían capaces a comela, pero unha masán que está casi podre é cando a poden comer, non? Claro. Porque, como che dixo, non mastican. Está brandiña, aí está. Claro. E despois o seu sistema digestivo fai fermentación no estómago. O sea, que cando cajan, isto xa está preparado para ser asumible por unha planta. E a outra non, a outra hai na que preparar, o sea, hai na que deixar fermentar, porque senón non é asumible para as plantas, non a comen. E esta as plantas a poden absorber directamente, non? Queres que te os enseñe? Eu sí, porque eu, claro, cando era unha nena urbanita que vivía en Suiza, viña a aldea, ao meu lugar, a illa, e facíamos casas para as miñocas, que había nenos moi espelidos e facían casas para as miñocas, así que eu medo non lles teño. Vou a meter aquí a man. Miñoquiñas. Mira, ves, son miñoquiñas. Son miñoquiñas. Sabes que tipo de miñoca é? Porque hai non tipos, valen, non valen todas as miñocas para facer isto. Mira, isto que che traio aquí chamase vermicomposteira. De vermes, claro, de miñocas. Podía ser unha composteira de miñocas. Toma un trapiño. Gracias. Toma, aí vai. Isto é como se fora un hotel no que temos as miñocas vivindo e simplemente lle damos de comer para que nos fajan aí caca. Claro. É o que queremos conseguir, claro, o que queremos é conseguir. Entón, o único que facemos é facerlle un hotel para que vivan tranquilas, poñémolo en un sitio axeitado da horta, que non lle dea moito o sol e que estea a sombriña e así, e simplemente botámoslle de comer e deixamos que a magia suceda, que sucede ela sola. Escoita unha cousa, e só lle pasa a maxia a este tipo de vermes, que é unha verme especialista? Non, pero mira, vouche explicar. Por exemplo, a nosa miñoca, a tradicional que temos aquí en Galicia, que todos sabemos como é, que é grande, color rosa, non? Como plana na parte da diante da cabeza e tal. Non lle gusta vivir en comunidade. Non é apta para vivir en un sitio cautiva, logo. Estas sí, estas viven genial todas xuntas. Ti vistes que eu metín a man? O sea, mete a man e ti mira como están. Todas xuntas vivindo. E elas viven ben así. Justalle isto e justalle estar tocándose unhas ás outras. E iso ás nosas tradicionales non lle pasa. E de onde ven esta? A ver, ser haina por todo o mundo. Claro. O que pasa que se chama miñoca californiana porque quen descubreu que vivían ben en cautiverio era un señor de California, me imagino. Que estudiaba moito. Pero quero dicir que é un tipo de miñoca que existe no mundo inteiro, haina por todos os lados. A súa peculiaridade é que vive ben en cautiverio, vive moi ben unhas con outras todas xuntas, que lle encanta. Sí, sabexo. E o terceiro dos motivos é que vive superficialmente, o sea, na parte máis de arriba
da vermicomposteira neste caso. Pero as nosas miñocas daqui, se te das conta, podes levantar unha pedra que pesa 1 tonelada e aí hai 1 ou 2 ou 3, pero viven profundas e viven solitarias, o sea, non vivirían ben aquí, pero, demais, a súa caca tamén é tan boa como esta daqui, o sea, é fantástica, pero non valerían para vivir en cautiverio. Pero mira, esta chamase Eisenia fétida ou Eisenia andrei, son 2 tipos logo, non? Que a fétida, a tipo de Eisenia fétida, é a que se usa tamén para pescar, en dulce logo, non sabes? Que a venden para pescar. E esta, pois eso, solo ten esa peculiaridade. É moi productiva, é moi traballadora, está seguido a comer, é capaz a producir en humus, o sea, caca de miñoca, o seu peso diariamente. Pero claro, unha miñoca destas pesa medio gramo, entón produce medio gramo, mira, este é o que produce diariamente. Entón, para iso temos a vermicomposteira, dámoslle de comer, tranquila, deixámoslas aí, e ela vai reproducíndose, vai nos facendo esta maravilla, mira. Fíjaste. Ese é o que te chamas humus? Isto é o humus de lombriz, o sea, caca pura de miñoca. E isto, como xa o seu sistema digestivo xa fai a fermentación e xa come precompostado, o que conseguimos é un fertilizante e o millor... Maravilloso. O millor que hai no mundo de animal, quero dicir. Mira unha cousa, pero se alguén, por exemplo, na súa casa agora quere facer unha vermicomposteira, o canal de YouTube. Que ten que facer? O teu canal de YouTube. Sí, porque sería moi largo para explicalo, sabes? Porque pero bueno, eu traio isto para que máis ou menos se dean unha idea. Pódese facer con caixas destas de forma pan de jabota, sabes? Como se chama? Por hispán? Destas que venden que che regalan tamén nas pescaderías, que son grandes, onde ven o salmón, o atún e esas cousas. Claro, que son moi xeitosas para todo. Entón, sería unha cousa moi parecida ao que traio aquí, non? Que é como representativo. A caixa de abaixo recollería lixiviados, que o lixiviado... Traduce. Sí, eso. Os lixiviados virían sendo... Esta caixa tiría furadiños para que fora pincando aí. E vai pincando aí. E iso para que utilizas? A mesma produción das miñocas, da súa actividade física e da descomposición propia das frutas que poñemos, non? Para que... Entón, iso vai se descompoñendo e vai como pincando, pero como vai colándose polo medio desta maravilla, arrastra parte das súas propiedades e dos seus beneficios. O lixiviado non é o objetivo dunha vermicomposteira, simplemente é un residuo. Non deixa de ser un xurro. Que aproveitas para, mira, vería sendo isto, non? Temos que ter cuidado porque isto non é o humus de lombriz. O humus de lombriz está estable, non ten patógenos e tal. Pero isto pode ter algo, porque se hai moita descomposición e é anaeróbica, pode ter fungos. Entón, este podemos usar diluído para botarlle aos cultivos, sobre todo cultivos de larga duración. Repolos, millo, esas cousas, millor que lechugas ou fresas. Ou nos frutales, maravilloso, pero sempre diluído en agua. Ou botarlo de novo a unha composteira, non vermicomposteira, para reactivar, porque está cargadísimo de microorganismos de vida que non vemos nós a simple vista, non? Perdón, o milagro destes vermes, porque a xente dirá, onde os podo mercar? Mira, a ver, calquera que teña unha vermicomposteira, eu teño dado miles de millóns. O sea, calquera que a teña non vai a ter problema en darche un puñado delas, porque logo se reproducen. E se non encontras a nadie cerca que a teña, hai lugares a vender en internet, que todos sabemos cal é, ou incluso en tiendas especializadas para pesca, que o que fan é vendelas como para pescar. Claro. Pero que ten que ser a Eisenia fétida, non outro tipo de miñoca que sea de mar, por exemplo, non? Porque sea de agua salada. Entón non valería, non comen o mismo. Ti, no teu canal de YouTube, explícalo moi ben todo isto, non? O sea, teño un montón de vídeos explicando paso a paso como se fai, como se recolle, como se jarda, como se... Todo. Entón, ti imagínate, agora temos humus de lombriz, a mogollón, e queremoslo utilizar ou podémoslo jardar.
Se o queremos utilizar, como ves isto daqui, fíjate, é moi pejañento, pero moi pejañento. pejañento. Pero se chamas humus, non? Porque queda aí como... É humus, non, chamas así, por que? Porque o é. Porque o é, basicamente, pero isto por textura. Sería dificilísimo de repartir, por exemplo, nun bancal. Ti, mira, tes aquel bancal, por exemplo, para repartir, tes pouco humus, non? A mellor só tes este puñadiño. Claro. E queres botarlle un pouquiño de fertilizante aí, non? Como facer? Claro, pois como repartes? Claro, é complicado, non? Bueno, pois mira, a historia sería coller un pouquiño desto, botalo na túa, vámonos a imaginar que esta é unha rejadera, pero é unha serra e así e tal, botalle ajo aí. Botalle ajo. E claro, así por si solo é moi difícil de... Asgalla. Sí, como se fora... Arreo como se non houbera un día de mañán. Aí está, vale. Ti me estuves aí. Eu pensaba isto, ir un día a facerche unha visita, entendes? Para que te enseñara a facer todas estas cousas, claro. Claro, se non volvía a traballar na vida. Bueno, pois mira, isto é o que se chama un té de humus, porque simplemente é o humus diluído en agua. Non hai nin ten que estar quente nin nada, chamaselle té porque está disolto simplemente. E que nos pasa así? Que nos é moito máis simple e máis sencillo poder aplicalo nas nosas plantas. Pois mira, ti que ben, nunca pensei botarlle té ás plantas. Ves? Pois sempre mira. hai unha primeira vez, podes botar, non? Sí, claro, é para eso. Entón, a terra repartidiño todo por aí. Para plantas ornamentales, como podes ver, calquera tipo de planta. Válenos para plantas que están en maceta. Válenos para plantas que temos plantadas, para repolos, para fresas, o sea, para calquera tipo de planta que queiramos axudarlle. Claro. Recomendo totalmente agora que están os tomates a empezar a madurar, necesitan como un extra. Bótallo todo, muller. Veña, arreo. A casa pola ventana, que somos de Ribeira. Aí vai. Bueno, pois eso, para darle como un empujón de fertilidade aos tomates, agora que están empezando a madurar, sabedes que están os tomates agora medrando, madurando, o sea, están en pleno... Empezando a escachar. Sí. Que é o mellor que pode pasar. O mellor que podemos botar é algo que fertilice inmediatamente. Bueno, isto é natural, tamén podes comprar un fertilizante artificial, pero non o queremos. Non o queremos, nós queremos lo natural. Bueno, pois isto é como se fora un fertilizante inmediato, porque tan pronto como lle chegue as raíces, a planta só pode absorber, porque está preparado para que a planta o poida absorber. Que está no punto que non contamina nin fai nada daño. Nin ten patógenos, incluso, mira, pola súa maneira de comer e de ter a digestión, as aquelas, pois incluso ten un pouquiño de fungicida. O sea, que isto é maravilloso. Este é o mismo que ese, solo que este é o saquino, deixino secar un pouquiño, e quitaxelle os tropezóns. E quitiño os tropezóns, exactamente, porque este así agora, sin cerralo nunca hermético, porque isto está vivo. Isto ti non o ves, pero aquí hai miles de millóns de microorganismos traballando, comendo, seguindo, estando aquí vivos, non? E se o tapas, matas a vida que ten? Sí, porque son aeróbicos. Eso significa que necesitan aire para respirar, e nós tamén. Pois respiran igual que... Bueno, non co mesmo sistema que temos nós de respiración, pero sí que necesitan respirar. Entón, non o queremos meter en unha bolsa que sexa plástica cerrada, pechada, nunca, morrería porque cheiraría a podre que bota para atrás. Claro. De feito, a min tamén pasado de ir así a algunha tienda, mi má como cheira, mira, está bolsas de humos de lombriz pechadas herméticamente, pudreu, o sea, porque había vida e de algún xeito, pois, morreu por falta de oxígeno. Claro. Entón, este sí que o podemos conservar e jardar moito tempo, se temos a nosa vermicomposteira chea a tope, queremos volver a vaciala para empezar de cero, este podese jardar perfectamente, pero eu recomendo sempre mantelo un pouquiño húmedo, en un sitio totalmente aireado, que non lle dé o sol, en unha bolsiña como de rafia ou de papel, unha vez que está seco, isto non lle pasa mal ningún. Neses mismos sacos que temos de pienso ou de, sabes? Sí. Que non se pechados, pois járdase aí e consérvase durante anos. O sea, se o jardas ben, pero bueno, non recomendo, o sea, ti bota a horta. Mira, eu o que vexo é que ti és moi feliz facendo isto. Sí. Eu vexo que as persoas que se dedican á horta, pero maiormente ti, son moi felices porque a horta da vida, ti estás falando de que isto está cheo de vida. Totalmente. E que están pasando cousas aí. Entón, claro, eu creo que a natureza
danos, é como a nosa tabla de salvación, non? Totalmente. Porque ti plantas, recolles, no peor dos casos pode haber unha peste que lle afecte a algunha erva ou algunha froita ou demais, pero ti plantas, recolles, o mundo é lóxico e é feliz. É tranquilo. O sea, meterlle presa nunca. Porque, amiga, a por vida exemplo, lenta. outro dos beneficios, cando aplicas isto, é que unha planta vai estar moitísimo máis fuerte que unha planta mal alimentada. Entón, unha planta ben alimentada e fuerte vais a enfrentar a calquera enfermedad dunha maneira totalmente diferente a que a planta estea debilucha. Pois, porque partimos da base de que está fuerte. Mira, é que todo o que contas, un querería ter un caderno aí e apuntalo todo. Así que ou imos ao canal teu ou volves para a semana que ven e contasnos máis. Ou volvemos a ver este programa tamén e repetimos. Aí está. Así que o podedes ver en agalega.gal. Pero sempre encantadiños de terte aquí con nós. Eu encantadísima de vir e de estar contigo.